Imos ver cal é a organización política de España. España é un país democrático, é dicir, que elixe os seus gobernantes libremente mediante o voto. Democracia é unha palabra grega que significa goberno do povo e utilízase para describir un sistema de goberno en que as decisións non as toma unha soa persoa, senón toda a cidadanía a través dos seus representantes. As eleccións preséntanse os diferentes partidos políticos, cada un cun programa electoral no que explican as súas ideas para mellorar a vida das persoas. En todos os países se elaboran leis que establecen a organización política e o funcionamento das institucións. É moi frecuente que exista unha lei principal que está por encima de todas as demais. A lei fundamental que todos os españois han de cumprir é a Constitución Española, que foi aprobada o 6 de decembro de 1978. Segundo a Constitución, todos os españois somos iguais ante a lei, é dicir, temos os mesmos dereitos, deberes e liberdades. Por exemplo, todos os cidadáns temos dereito á educación, á sanidade, a unha vivenda ou a expresar as nosas ideas libremente. A Constitución tamén recolle cales son as institucións que gobernan o país. Todos os estados teñen un xefe, que é o máximo representante. En España, o rei é o xefe do Estado, porque a Constitución establece que España é unha monarquía parlamentaria. O rei non goberna, e a súa función principal é representar a España. Trátase dun cargo vitalicio e hereditario. Na actualidade, o rei de España é Felipe VI. Nos países democráticos, para evitar que unha persoa ou un grupo de persoas acumule todo o poder e abuse del, o poder divídese en tres partes independentes: o poder legislativo, o poder executivo e o poder xudicial. División que aparece recollida na nosa Constitución de 1978. O poder legislativo encárgase de elaborar as leis e controlar o goberno. En España, o poder legislativo correspóndelle ás Cortes Xerais, que representan ao pobo español. As Cortes Xerais están constituídas por dúas cámaras, o Congreso dos Deputados e o Senado. O Congreso dos Deputados tamén é o encargado de elexir ao presidente ou presidenta do goberno. Os seus membros son elexidos cada 4 anos polos cidadáns españois maiores de 18 anos nas eleccións xerais. O poder executivo é o encargado de tomar as decisións políticas e económicas necesarias para o funcionamento do país, de acordo coas leis aprobadas polas Cortes Xerais. En España, o poder executivo corresponde ao goberno. O goberno está formado polo presidente e os ministros. O presidente é elexido polo Congreso e nomeado polo rei. Encárgase de dirixir e coordinar o goberno. Os ministros son propostos polo presidente do goberno e nomeados polo rei. Eles ocúpanse de colaborar co presidente en distintas áreas, como economía, sanidade, investigación, defensa, cultura e medio natural. O poder xudicial é o responsable de facer cumprir as leis e de xulgar aos que non as cumpren. En España, o poder xudicial exerce nos xulgados e tribunais. Os tribunais están constituídos por xuíces e maxistrados. En España, os tribunais máis importantes son o Tribunal Supremo e o Tribunal Constitucional, que se encarga de vixiar que as leis respecten a Constitución.